Por unanimidade, o xurado popular declara a Fabricio Fernández culpable dun delito de malversación de fondos. O excontable da Confraría de San Martiño do Grove estaba acusado de apropiarse de máis de medio millón de euros do pósito entre os anos 2009 e 2010. Naquel ano confesara estes feitos nos xulgados de Cambados, recoñecendo terse apropiado de 190.000 euros a través de retiradas en efectivo e transferencias bancarias en la Caixa e Banesto. O fallo do xurado entende probado por unanimidade que o acusado actuou afectado por unha ludopatía que supuxo unha grave limitación das súas capacidades. Esta cuestión foi precisamente un dos grandes eixos argumentais da súa defensa. O propio Fabricio aseguraba na súa declaración na Audiencia de Pontevedra que a súa vida chegara a xirar en torno a esta enfermidade. Esto deja de ser un juego social, una diversión, a ser realmente para mí un problema extremadamente grave. Es decir, yo necesito jugar, los impulsos míos para jugar son enormes. Yo necesito jugar, yo me gasto el dinero no solo de la cofradía, yo me gasto el dinero de mi familia, todo el dinero que tenía mi familia. De hecho, eso me cuesta el divorcio. O xurado tamén por unanimidade entende que o Banesto obrou de maneira neglixente permitindo a retirada de fondos sen asinatura mancomunada. Con todo, o xurado considera tamén por unanimidade que Fabricio non é culpable dun delito de falsidade documental, tal e como aseguraba a acusación particular. No veredicto sinálase ademais que a actuación do excontable non supuxo un prexuízo de especial gravidade pros intereses da confraría nin pro seu normal funcionamento. O fiscal pide agora 1 ano e 6 meses de prisión e unha inhabilitación absoluta por 3 anos. Como responsabilidade civil, a Fiscalía pide o importe da cantidade que se derive dos feitos que foron declarados como probados, estimada nuns 220.000 euros. A acusación particular reclama 3 anos de cadea, 6 de inhabilitación e a devolución dos cartos. A defensa do excontable, pola súa banda, propón rebaixar a condena a 1 ano de prisión.